Moi bons días. Gracias por acompañarnos neste Consello Extraordinario que, como xa anunciábamos dende hai uns días, tiñamos a intención de celebrar antes de que rematara o mes de agosto, agardando naquel momento, xa decíamos que a situación fora mellor da que tivemos nos peores días de incendios na provincia de Ourense, decía este Consello Extraordinario, que celebramos cun asunto monográfico que, como dixemos, a convocatoria das axudas dende a Xunta de Galicia frente aos danos ocasionados non só na provincia de Ourense, pero principalmente na provincia de Ourense durante os lumes que tiveron lugar durante este mes de agosto principalmente. Esta é a provincia que máis padeceu, como saben, os incendios e, polo tanto, creo que como xesto incluso simbólico de expresar o compromiso que a Xunta de Galicia quere ter con todas as persoas que sufriron e tamén de agradecemento, creo que é o lugar idóneo. Por lo tanto, o que quero é comenzar, como xa temos feito durante todos estes días, agradecendo o traballo de todos os profesionais que loitaron contra o lume e aínda loitan durante estes días. É certo que con a situación moito máis mellorada da que tivemos en momentos moito máis complicados. Fago, como sempre, un balance do minuto resultado dos incendios agora mesmo. Creo que é dende logo, para mí, unha satisfacción especial e creo unha tranquilidade para todos poder decir que neste momento non hai ningún incendio activo en Galicia. Están en fase de estabilizados dous incendios, os da Pobra do Brollón e o incendio de Avión, e hai outros 9 controlados, por lo tanto, fase previa á súa extinción, algúns moi cerca xa desta fase de dalos definitivamente por extinguidos. O de Larouco e Chandresa foron os de maior superficie ardida durante estas semanas e, polo tanto, xa están na fase xusto anterior a darlos por extinguidos. Sabemos, o vimos repetindo tamén, que quedan todavía moitos días de probabilidade de, tamén é certo que a meteoroloxía influye, pero non podemos baixar a guardia, estamos todavía no mes de agosto, un mes de brao, quedan todavía unhas semanas da propia estación do brao e despois principios do outono que noutras ocasións foron tamén meses complicados e, por tanto, non baixamos a guardia e o dispositivo de incendios da Xunta de Galicia sigue plenamente activo e, agardo que os que máis traballo tiveron, que foron miles de persoas durante estas semanas, poidan ter ocasión agora mesmo de descansar un pouco para seguir facendo, como fixeron ata agora, excelentemente o seu traballo. Seguimos pendientes da evolución das 3 persoas que neste momento siguen ingresadas por mor dos incendios, os 3 brigadistas. O brigadista de 18 anos leva xa semanas ingresado, era o que estaba en situación máis grave, con quemaduras no 40% do corpo, permanece estable, o seu pronóstico sigue sendo moi grave, pero, afortunadamente, a súa evolución neste momento é máis favorable do que era en días anteriores, sobre todo ao principio. Outro brigadista de 26 anos, quemaduras de segundo grau no 15% do corpo, estable con pronóstico grave, e o último, un bombeiro de 46 anos, quemaduras de segundo grau no 10% do seu corpo, tamén estable dentro do pronóstico grave. Por lo tanto, por suposto, todo ánimo para eles, para as súas familias, e agardamos que esta situación que sempre foi prioritaria para a Xunta de Galicia, que non se intentar preservar, sobre todo, a seguridade das persoas e a súa integridade, permita, ao final, un balance sen ter que lamentar ningunha víctima mortal. A vaga de lumes deixa outras cicatrices, 663 focos só no mes de agosto, a inmensa maioría extinguidos nun primeiro momento, evitando que pasara a maiores nunhas condicións atmosféricas moi complicadas, 663 focos, 96.500, número aproximado de hectáreas ardidas, aproximado, pero bastante asustado a realidade, casi 100.000 hectáreas ardidas, 96.400, 62 concellos afectados, é certo que algúns con máis intensidade que outros, pero 62 concellos, 400 persoas evacuadas en total, tiveron que ser sometidas a algún movimento de evacuación, é certo que algúns, a maioría, todos prácticamente, duraron pouco tempo, pero tiveron que ser evacuadas 400 persoas,
e algo máis de 2.000 confinamentos, unha parte importante de persoas que estaban alosadas en residencias da terceira idade e que nun momento dado houve que acordar o seu confinamento. Ao redor de media dúcia de explotacións gandeiras, galpóns, palleiros ou naves afectadas en diversa intensidade e vou dar o dato das vivendas. Como saben, como anunciamos, dende hai uns días, técnicos da Xunta de Galicia, especialmente da Axencia Galega de Emerxencias, pero non só, en colaboración cos concellos, estiveron recopilando datos que son os que agora nos permiten convocar as axudas tendo un panorama e unha visión do que aconteceu en canto aos danos durante todos estes días. Non son datos exactos, seguimos traballando, pero o que queríamos é ter unha visión bastante aproximada, moi aproximada en algúns casos, para poder convocar as axudas, non demorar máis esta convocatoria, é o que facemos. Por tanto, os datos que estamos dando, sin ser definitivos, pode faltar algunha aportación, algunha variación, a expensas de algún examen que se está facendo algunha instalación. Son datos bastante aproximados, insisto, aportados polos técnicos da Xunta en colaboración cos concellos afectados. Decía media dúcia explotacións gandeiras, galpóns, palleiros ou naves, e 144 vivendas afectadas polos lumes, das que, según os datos que temos ahora mesmo, solo eran vivendas habituais, e isto solo somos perfectamente conscientes de que eran vivendas onde había persoas, e, por lo tanto, hai que axudalas canto antes. O número é 8 vivendas habituais afectadas polo lumen, en algúns casos totalmente afectadas. Despois, 42 serían segundas residencias, non vivendas habituais, e o resto ou ben eran vivendas en ruínas, vivendas abandonadas. Insisto que isto pode ter algunha pequena variación, pero estos serían os datos. Vivendas habituais afectadas polos lumes en diferentes grados, 8 vivendas e 42 residencias ocasionais. Respecto a outro aspecto moi importante, 32 persoas están sendo investigadas, según os datos suministrados. Hai 11 detidos como presuntos responsables de incendios e, polo tanto, o decir o que digo sempre, agradecemento ás forzas e corpos de seguridade do Estado, ás unidades de investigación da Xunta de Galicia, a Policía Autonómica, de cesar que, se finalmente se demostra a culpabilidade destas persoas investigadas e detidas, que caiga sobre eles todo o peso da lei. Volvo a insistir en algo que dixemos durante todos estes días. A nosa prioridade foi, digo porque sobre o debate das intervencións, mesmo a superficie queimada, a nosa prioridade foi sempre defender as persoas, primeiro, e segundo, as súas propiedades. E, por lo tanto, volvo a insistir, de verdad que agardamos, creo que isto agardamos todos, que sexa así, que non teñamos que lamentar ningunha víctima mortal, e volvo a agradecer o traballo que se fixo sobre o terreo de todas as persoas que están en extinción, nas evacuacións, na asistencia aos afectados, e tamén das persoas que estiveron, e fun testemunho en primeira persoa, nese centro de coordinación, tomando medidas en os diferentes centros de coordinación, onde visitábamos un en Verín, pero no central en Ourense, tomando decisións, ás veces moi complicadas, e con moi pouco tempo para adoptalas. Recordarán nos primeiros días esa decisión que se tomou sobre os menores e os monitores dun campamento en Cabeza de Manzaneda, decisión que se tomou no seu momento de defender toda esa zona antes de proceder ao seu traslado ao día seguinte, as evacuacións que hubo que facer, as decisións que se tomou de trasladar a persoas que estaban en residencias da terceira idade en momentos complicados, a planificación, decisións técnicas e o rigor técnico. Creo que esa antelación frente a cousas que podían vir, creo que tamén foi clave para que o balanzo agora é o que é aquí en Galicia. O dispositivo foi de primeiro nivel, volver a repasar cifras que xa coñecen. Máis de 3.000 profesionais do Servizo de Extinción do Servizo de Prevención e Defensa, que se chama contra incendios forestais, da Xunta de Galicia, traballando a pleno rendemento. Máis de 200 bombeiros dos parques comarcais, dos parques das cidades, grupos de emerxencia supramunicipal,
voluntarios de protección civil traballando de media cada día nos incendios, máis de 200, ao redor de 350 efectivos das brigadas municipais que algúns concellos manteñen en colaboración coa Xunta de Galicia traballando de media tamén ao longo do día durante os días máis duros dos incendios, 380 motobombas da Xunta de Galicia e tamén moitas dos concellos, 36 bulldozer, 12 batracios, 30 medios aéreos, entre os medios da Xunta e os medios aportados polo Goberno Central, todo o corpo de axentes medioambientais da Consellería de Medio Ambiente, ademais de outros traballadores deste departamento, técnicos, capataces, e, por suposto, o persoal da Policía Autonómica, o persoal das Forzas de Corpo de Seguridade do Estado, especialmente a Guardia Civil, moitísimas gracias ao traballo que fixeron, o personal da Unidade Militar de Emerxencias, casi 1000 efectivos traballando en Galicia durante os incendios, e a tropa non formando parte da Unidade Militar de Emerxencias, pero persoal militar, ao redor de 300 persoas, entre as que xa viñan polo convenio que anualmente mantemos coa Brigada Coabrilat, coa Brigada Lixeira Aerotransportable que está en Pontevedra, máis os que se aportaron a maiores, despois da petición ao Goberno Central, tanto da BRIPAC como da propia Brilat e persoal militar que os foi relevando durante estes días. Moitísimas gracias a todos eles polo traballo que fixeron. E agora toca unha segunda parte, que é o que nos leva a este Consello da Xunta de Galicia, que queremos executar con rapidez, con sinxeleza e con eficacia. Tanto a rapidez, dixemos que nesta mesma semana estaríamos convocando as axudas, acabamos de facelo, agora detallaré estas axudas. A sinxeleza na súa tramitación, intentamos facelo xa na aportación de documentación, nos trámites que xa que cumplir, fáciles, pero ao mesmo tempo, como xa anunciábamos, a partir do luns estarán funcionando oficinas de 16 oficinas, perfectamente identificadas nos seus lugares, de atención aos afectados polos incendios, que estarán atendidas por medio centenar de empregados públicos coa preparación e co entrenamento para tramitar estas solicitudes e que, por suposto, traballarán en colaboración co persoal municipal e co todo aquel persoal de outras administracións que sexa necesario que irá aportar a súa axuda. Pero, xa digo, empezarán a partir do luns a traballar nesas 16 oficinas non menos de 50 é o número, en principio, que tiveron formación durante estes días, persoal da Xunta de Galicia para estas tramitacións. Decía que, despois da rapidez na convocatoria, a sinxeleza e a axuda na súa tramitación, e despois queremos tamén ter eficacia e rapidez no pago. Por lo tanto, aí poremos un especial énfasis en que esa tramitación se faga ben, de aí a asistir ás persoas para que a documentación que sexa necesaria aportar sexa rápida e facer os pagos a maior brevidade posible. Non vai ser necesario, non para entendernos, non adoptamos unha declaración primeira que logo vai ser necesario que as consellerías respectivas teñan que facer as súas propias convocatorias. Non, todo se fai hoxe, por lo tanto, a declaración necesaria para que as consellerías fagan as súas convocatorias adoptámola hoxe e sobre esa mesma declaración no mesmo Consello da Xunta de Galicia xa as consellerías convocan as súas ordes de axudas. Sairán mañana publicadas todas no Diario Oficial de Galicia e a partir do luns poderase empezar a solicitar. Non é necesario, no noso caso, e creemos que se pode facer así, e así o facemos, ningún outro trámite. A partir do luns, as persoas damnificadas poden xa empezar a solicitar as axudas e non é necesario esperar a ningunha convocatoria de ningunha consellería. Por tanto, hoxe vimos de aprobar a distribución das axudas para reconstruir as zonas afectadas polos lumes, dende as vivendas ata as granxas, outros centros productivos, instalacións e servicios municipais afectados e para darlle axuda ás persoas, tanto físicas como xurídicas, que poideran ter sufrido danos durante esta vaga de lumes. O que fan estas axudas é asignar cantidades, según o tipo de danos e según o tipo de indemnización. Non establecemos límite o necesario para que todas aquelas persoas que realmente sufriran un dano poidan ser asistidas pola Xunta de Galicia. En axudas, por suposto,
ata o límite do dano, compatibles con calquera outra, con seguros, con axudas que poidan vir de outras administracións. Por lo tanto, a nosa intención é axudar a todas aquelas persoas, por lo tanto, poñemos un crédito aberto para que poidamos atender a todos aqueles que o soliciten. Comenzo que o soliciten e teñan dereito, lóxicamente, a recibilas. Comenzo, tócame facer agora o detalle, aínda que estará a súa disposición, xa digo, mañá se publicará no Diario Oficial de Galicia, pero unha pequena explicación das axudas que hoxe aprobamos e convocamos. O primeiro, indemnización por danos físicos ás persoas. Afortunadamente, foron poucos, pero se produciron e, por lo tanto, establecemos, ya que non sexa necesario, 87.000, faise sempre, por tanto, non tiña sentido facelo, 87.500 euros no caso de falecemento ou incapacidade permanente absoluta e 120 euros por día de hospitalización no caso de persoas feridas. Isto sería respecto a danos persoais, danos físicos. Vivendas. Lóxicamente, a indemnización varía en función do tipo de vivenda e do dano que sufrira. Para vivendas de uso habitual, dicíalle que agora mesmo as nosas cifras son de 8 vivendas de uso habitual afectadas. Serían ata 132.000 euros para a súa rehabilitación e, o caso de que non fose posible a súa rehabilitación, estes cartos se poderían empregar nunha vivenda nova, si non fora posible, porque se declara a ruína desa vivenda, rehabilitala se poderían adicar a compra dunha vivenda nova. E, ademais, ata 16.200 euros para a compra de ensobal, mobiliario, útiles domésticos, o que fora necesario para empezar nunha nova vivenda. No caso de residencias ocasionais, é dicir, que non fora a vivenda habitual, ata 66.000 euros para o mesmo caso, rehabilitación, e se non fora posible, porque se declara en ruína, adquisición dunha nova vivenda e ata 5.400 euros para repoñer o ensobal, mobiliario, roupa, outros obxectos. Ademais, habería axudas complementarias, bono alugueiro social, ata o seu máximo importe, para persoas que agora mesmo, mentre se reconstrúe a súa casa ou deciden que facer, se quedou totalmente destruída a súa vivenda habitual, pois poidan alugar unha residencia ocasional, terían o 100% da renda que concede a Xunta de Galicia para estes casos e, ademais, unha axuda complementaria de 600 euros que podería ser ampliable se os primeiros días teñen que estar alosados nun hotel, nunha pensión, ou incluso para gastos de mudanza, desa primeira mudanza que teñan que facer mentras non se resolve a súa vivenda definitiva. Isto respecto a vivendas. Para danos, que os houbo, decía antes a cifra, hai liñas de axuda para apoiar explotacións agrícolas, gandeiras e forestais que foran danadas polos incendios. Serían ata 200.000 euros para reparar bens, maquinaria ou equipos afectados, e se non é posible a reparación, para mercar todo isto novo, se quedaron inutilizados. Ata 75.000 pola perda total ou parcial da produción agrícola, e isto lles pode desglosar, por exemplo, viñedos, 12.700 euros por cada hectárea queimada, produción de castaña, 1,22 euros por kilo, e así en a casuística de todo aquilo que poderá ser dañado polos incendios, digo, por non estenderme máis. E tamén axudas dun máximo de 15.000 euros para mercar alimentación complementaria para o gando en extensivo e incluso alimentación para as abellas. A ver, moitas colmeas están facendo traslados, esas abellas tamén necesitan alimentación e, por lo tanto, daríamos ata 15.000 euros para eses casos. E tamén hai axudas pola morte de gando ou pola desaparición de colmeas. Por exemplo, no caso das vacas, 1.600 euros por un animal maior de 18 meses ou con 18 meses, iría baixando a cantidade en función da idade do animal. E tamén estou falando de vacas, pero tamén houve outro tipo de animais, algunhas granxas avícolas, todo iso está contemplado no orden de axudas. Axudas tamén para as explotacións forestais, tanto para reparar os danos causados en infraestructuras privadas, en fincas privadas, por exemplo, pistas, cerramentos, captacións de augas, a que habería unha axuda máxima de 15.000 euros por propietario para reparar, para facer estas pequenas reparacións. Para reparar a maquinaria danada,
por colaborar nas tarefas de extinción ou mercar unha nova se quedou inutilizada ata 50.000 euros. E ata 50.000 euros tamén para cubrir os gastos da madeira amoreada que se queimou, estaba xa talada e iba a ser trasladada para a súa venda, ata 50.000 euros, e tamén aquela que haya que recoller, madeira non comercial, pero que ardeu tamén, e, por tanto, vai que haber que facer gastos de retirada, para esos gastos de retirada, ata 50.000 euros. Tamén apoios para repoñer as actuacións de forestación e de mellora que se executaran dende o ano 2020 e que agora quedaron destruídas polos lumes, ata un máximo de 100.000 euros por persoa, se unha persoa física ou unha comunidade de montes. E tamén axudas para os afectados polos seus negocios que foron afectados polos lumes, danos sufridos en estabelecementos comerciais, industriais, turísticos ou mercantís, ata 600.000 euros polos danos nas instalacións, maquinaria, mercadorías, vehículos, todo isto, e podría chegar, de xeito extraordinario, ata 1,5 millóns de euros, se houbera algún caso, en instalacións industriais ou comerciais que se consideran de gran impacto socioeconómico, é dicir, onde poidan estar en xogo moitos postos de traballo. E tamén esta mesma semana non está incluído nesta convocatoria de ordes porque é unha casuística diferente, hai que facer outro tipo de avaliacións, facer un pouco máis de proxección, pero xa o director da Axencia Galega de Turismo manterá reunións cos estabelecementos turísticos afectados por cancelacións de reservas por perda de produtos para avaliar eses danos e tamén ter axudas específicas dende a Xunta de Galicia, dende a Axencia Galega de Turismo. A valoración, a casuística é diferente e, polo tanto, non vai incluído nestas órdenes, pero tamén se atenderán os posibles danos nese sentido. Tamén haberá axudas para os concellos polos gastos que tiveron na extinción de incendios, na actuación que fixeron para extinguir os incendios e tamén polos danos que poderan ter en instalacións e servizos municipais. Tampouco se pode falar de cuantías exactas, lóxicamente, agora estamos pedindo axuda aos concellos para que nos axuden a avaliar os danos das persoas que viven neses concellos, en vivendas, en explotacións agrícolas, cando remate esa avaliación, está prácticamente rematada, empezarán, lóxicamente, os concellos, a semana que ven temos unha reunión para falar de todo isto, non só das axudas aos concellos, pero tamén con todos os concellos afectados, cos alcaldes e alcaldesas, aí a idea é asinar convenios con cada concello en función dos danos que sufriran e tamén, se os concellos teñen a posibilidade de resarcirlle aos veciños os gastos que tiveron por participar en labores de extinción a requerimento do concello. Entón, tamén neses convenios se podría contemplar todo eso. Axudas aos veciños e tamén cubrirlle os custos de limpeza e de regeneración ambiental que poideran ter, reparación de maquinaria e vehículos municipais, reforma das infraestructuras afectadas, gastos de traslado ou alosamento dos evacuados, e que se encargaron os concellos de facelo no seu momento. Todo isto está previsto tamén, xa digo, en convenios específicos cos concellos unha vez que avaliemos os danos. Tamén haberá axudas para os titulares dos TECORES, dos terreos cinexéticamente ordenados. Son ata 30.000 euros para os gastos de sementeira de cereais que sirven de alimento á fauna silvestre e que, ademais, contribuyen a restaurar os solos afectados. E 12.000 para reparar, ata 12.000, perdón, para repoñer infraestructuras como refuxios, fontes, bebedoiros, comedeiros para animais, todo isto que existe nos TECORES e que poderá ser destruído polos incendios. E reservamos, por último, en principio, ata 550.000 euros, crédito ampliable, como todos os demais, para recuperar as infraestructuras de uso público que estiveran en terreos incluídos na rede galega de espazos protegidos ou reservas da biosfera. Pois, por exemplo, miradoiros, sinais informativos, barandas de madeira, áreas recreativas que poderan ser dañadas se están dentro destes terrenos, son indemnizables tanto os seus titulares, que en algúns casos poden ser os concellos, en outras comunidades de montes. Isto sería en canto a unha casuística moi ampla, xa digo, fixen un pequeno resumen, pero os apartados indemnizables son os que acabo de decir e volvo a insistir, queremos que sexa unha tramitación sinxela e para iso
poñemos en marcha esas oficinas. Por suposto, tamén ampliamos todos os prazos para declaracións, autoliquidacións e documentación complementaria dos tributos que hubiera que pagar a Xunta de Galicia, a triga, de todos os afectados, é dicir, agora mesmo o importante son outras cousas. Quedan exentos do pago do canon da auga nas zonas afectadas. Moita desta auga se utilizou para extinguir os incendios, non tenía ningún sentido cobrar por isto, e volvo a insistir en que, ademais de que son axudas que non computan para o IRPF, son plenamente compatibles ata o máximo do dano coas axudas que se poderan percibir doutras administracións ou por seguros que estiveran concertados. Por lo tanto, aproveito a ocasión, unha vez máis, para recordar o compromiso do Goberno Central de ser tamén rápidos na convocatoria e execución destas axudas. É certo que, según se nos explicou despois do acordo do Consello de Ministros, agora os ministerios convocarán as súas correspondentes órdenes de axudas. Eu o que pido é que o fagan rápido. Pódese facer, acabamos de demostralo, e non subo as cuantías todavía, porque as cuantías que coñecemos se nos din que van ser ampliadas. Espero que así o sesan e, polo tanto, ese compromiso expresado polo propio presidente do Goberno na súa visita a Ourense de estar á altura na convocatoria de axudas, eu agardo que se cumpla e poder celebrar que entre todas as administracións fomos capaces de axudar eficazmente, iso quero dicir rapidamente, de xeito sinxelo, insisto, os damnificados. Xa digo que o mesmo luns, é dicir, en 48 horas, empezarán a funcionar esas oficiñas para atender a quen desese ser atendido as persoas que queiran facer as súas solicitudes. Mañán estarán todas publicadas no DOGA para que haxa 24 horas para ver todo isto e o luns a empezar a tramitar as solicitudes. Canto antes teñamos toda a tramitación, antes podremos empezar a efectuar os pagos e, ademais, iremos facendo, intentaremos ir facéndolos conforme se vayan. Non vamos a esperar a que este todo completo para poder pagar, ir facendo pagos e anticipos a medida que se vayan cumplimentando as solicitudes. Tamén o teléfono de información 012 da Xunta de Galicia, toda a información que van suministrar sobre o terreo estes funcionarios da Xunta, a terán tamén no teléfono de información ao cidadán. En paralelo, estamos traballando, o luns haberá un Consello Ordinario da Xunta de Galicia, xa esperemos levar as primeiras medidas para o máis urxente, que agora mesmo é actuar sobre terreos queimados para evitar os posibles efectos derivados da erosión polas chuvias, escorrentías e todo o que poda pasar nunha meteoroloxía que fora especialmente adversa, e para empezarse a traballar sobre os montes queimados. Lóxicamente, isto é un traballo máis longo, pero hai medidas que hai que adoptar de xeito urxente e empezaremos a facelo. Acaba de rematar unha reunión, ademais, e eu agradezo, entre mandos militares e responsables do Servicio de Prevención e Extinción da Xunta de Galicia para pedimos axuda hai uns días para que o Exército nos apoiara nestas labores de preparación dos montes para evitar estas erosións. É dicir que, según unha reunión que foi esta mesma mañá, mentras teñamos o Consello, que o resultado foi positivo, imos acabar de decidir e definir as necesidades para que o Exército empece a aportar os seus medios según nos dixo, e se é así, que agora que sexa así, eu teño que agradecelo e recoñecelo públicamente. Xa digo, queda agora un longo traballo por diante. Está máis anunciada a miña comparecencia, haberá outras comparecencias de membros do Goberno durante todo este tempo para, primeiro, continuar esta política que creo que observamos de transparencia en todo o que está pasando e o que queremos facer, e, entre todos, adoptar medidas cara ao futuro, dicen dende o primeiro momento que, por suposto, que hai marxe de mellora e cousas que se poden correxir. Pero creo que o máis importante, que era, primeiro, non ter incendios activos, acabamos de conseguilo, esperemos que nos manteñamos así, polo menos en incendios desta magnitude, e o segundo era ser rápidos a hora de convocar as axudas, quedan convocadas, e agora intentaremos ser o máis rápido posibles tamén agora de pagalas a xente que necesita este apoio das administracións non dentro de un ano ou 2 anos, necesito agora, e nós imos intentar estar á altura. Quedo a súa disposición para calquera pregunta que desesen facer. Preguntaba, presidente, si atendendo a todas estas medidas que vostede citou, xa hai un orzamento estimativo para todo isto. No, vamos a ver, é que
precisamente por eso decía que preferimos deixar partidas abertas e ampliables para facer fronte a todo o que podamos ter por diante. Había unha cousa moito máis sinxela, que era decir, no, ata que non teñamos unha evaluación, decir unha cantidade máis ou menos o chou, ou esperar máis para facer as convocatorias. Por tanto, hai créditos para facer fronte a todas estas cantidades. Volvo a decir, ninguén que teña unha necesidade por un dano sufrido polos incendios vai quedar sin pagar. Por tanto, un orzamento como que temos na Xunta de Galicia, lóxicamente, gobernar e priorizar. O veño dicindo estes días, e creo que ahora mismo isto é prioritario. Por lo tanto, por suposto que ao final diremos cales son os cartos gastados. Podemos ter estimacións de outras axudas convocadas noutras veces, pero creo que o máis prudente agora é partir da base de que calquera dano vai ser indemnizado. Dende logo, con estas primeiras estimacións, podo asegurar que a Xunta de Galicia vai non facer con estas cantidades. Sí, eu quería preguntar por os proxectos dos que falaba de interese polo seu impacto socioeconómico. Están pensando na fábrica da Rúa, pode ser, da fábrica Autoneum, como unha das posibles que podería recibir esas axudas? Bueno, estamos en contactos con eles, podría ser, se xa o caso de instalación afectada con máis traballadores, pero pode haber outras máis pequenas nas que o propietario decide en función da axuda se quere continuar ou non. Por lo tanto, eso se valoraría. Insisto en que todas as cantidades que dixen son cantidades máximas, graduables, en función de cada caso. Por lo tanto, sí, o caso da Rúa podría ser un exemplo, pero non o sei porque teñen que facer a correspondente solicitude, acreditar os danos e ver todas as circunstancias. Pero neste tipo, o que queremos evitar é que por razón dos danos sufridos nos incendios se tomen decisións empresariais de peche. E, por lo tanto, entendemos que un elemento convincente pode ser unha axuda externa que chega, neste caso da Administración, e por eso prevemos estas grandes situacións. Aconteceu noutras veces e esa decisión se demostrou eficaz. Presidente, o ministro Puente, referíndose ao PP, decía esta mañá que xente que non fixo nada durante o inverno ahora ven pedindo que o goberno lle salve o pellejo. Non sei, eu supoño que o que veo os incendios de refilón sigue pensando que é unha boa idea a liorta política continua. Mire, como eu estuve, xunto con moitísima xente, nun día a día que foi bastante duro, e que paso destas cousas, sinceramente. Eu o que pedín no seu momento que nos deran axuda e agora pido que axuden a todo a reparación dos danos. É no que estamos nós. O que veo os incendios como unha ocasión para a liorta política, para facer o que mellor sabe facer, pois que o siga facendo, pero eu creo que iso para os ciudadanos non é útil e comigo que non conten. Sí, este domingo nunha entrevista na Voz de Galicia vostede recoñecía que houve medios parados no medio do caos, dicía que non fora por capricho, non explicaba razóns de por que estiveron parados, pero o persoal si estes días falou, unha das circunstancias, falaba das autobombas que estaban dispoñibles nestes días, era que non había persoal, non había conductores que puderan leválas, por vacantes en cubrir ou ben porque o persoal non é suficiente para as quendas, para ter nestas situacións de extrema gravidade as quendas completas para conducir esa maquinaria. É un exemplo máis, pero como vostede dicía que hai marxe de mellora, quería preguntarlle se está arrepentido de que non estivera o persoal nese sentido 100% para poder manexar este tipo de maquinaria e se vai tomar algunha medida para que isto non volva a ocurrir como piden os sindicatos e os traballadores do servizo. Logo tamén quería preguntarlle polo vertedoiro da Rúa. Hai moita preocupación na cidadanía. Quería saber se a Xunta vai tomar algún tipo de medida para poder sellar ese vertedoiro. Mire, respecto á primeira pregunta, efectivamente, o que dixen é que non todo pode estar operativo 100%. Eu volvo a recordar, hubo máis xente que nunca nesta campaña de lumes, nos servizos de extinción, máis xente que nunca, un mes máis
pactado cos sindicatos e co persoal de extinción para os fijos discontinuos un mes máis, e o ano que ven terán un mes máis todavía de traballo. Hai quendas de descanso, non se pode estar traballando o 100% todos os días. Eu quero pensar que os sindicatos non din que o que se produciu durante estes días é porque non había un pouquiño máis de persoal traballando, porque creo que les saben de sobra, recoñecido por moitísimos técnicos, que hubo situacións, moitas situacións nas que podía haber moitísimos máis medios e os lumes eran imparables nese momento polo tipo de lumes que eran. Por lo tanto, se hubo algún medio para en algún momento é porque o persoal non pode estar ás 24 horas, que aumentamos persoal máis que nunca nesta campaña tamén, que, por suposto, se pode seguir mellorando nese sentido, sí, pero onde está o límite? Volvo a decir que tivemos máis persoal que nunca traballando nos servizos de extinción este verao. Por tanto, non se pode achacar, é unha solución moi sinxela e que non é certa. Non houve outras motobombas paradas que aquelas que se derivaban do descanso puntual do persoal. E respecto ao vertedero da Rúa, vamos ver, imos centrar as cousas. Este é un vertedero municipal, con sancións por parte da Xunta de Galicia, ademais. Creo que non hai ninguna dúbida, acabamos de demostrarlo, da vontade da Xunta de Galicia por axudar, incluso sin límites orzamentarios, para reparar todos os danos que sexan necesarios. Pero, claro, a postura de decir un vertedero municipal non regularizado, ademais, que é un problema da Xunta e que non ten nada que ver o Concello, que é o titular, isto é complicado de entender. É dicir, toda a culpa é da Xunta do meu vertedeiro. Isto non é así, por tanto, vímolo dicindo. Creo que dimos todo un exemplo durante estes días de que o menos importante eran os custes económicos. Por tanto, tamén chamo a responsabilidade de que cada un faga o que ten que facer. E despois axuda as outras administracións. A Diputación de Ourense, está aquí o seu presidente, estuve en contacto con eles estes días, está en contacto, según me transmite, coa alcaldesa da Rúa para ofrecer a axuda da Diputación no que necesite para o que haxa que facer nese vertedeiro. Por tanto, o que me transmite tamén o presidente da Diputación é que está a espera de que o Concello lle diga exactamente o que necesita e cal é a colaboración da Diputación. Desentenderse non é a solución. Isto é moi sincero. Tamén o podíamos facer nós e decir que arreglen outras administracións. Por lo tanto, as cousas non son así. O Concello da Rúa terá que implicarse tamén e a Diputación está disposta a axudar. Imoslle pedir moita axuda á Diputación de Ourense, igual que lle imos pedir a colaboración da Administración Xeral do Estado, e igual que espero que outras diputacións no tema da prevención tamén en aquel adiante boten unha man fundamental. Por lo tanto, eu creo que a solución do vertedero da Rúa está en mans do Concello agora mesmo. Desentenderse e decir que o arreglemos nós non é a solución. Bos días, presidente. Quería pedirle unha valoración das palabras de onte da voceira do BNG, que pediu a súa dimisión e dixo que era vostede o máximo responsable da oleada de incendios por, creo que, a negligencia. E logo preguntarle se nos pode adiantar algo da comparecencia que ten prevista no Parlamento a petición propia. Perdón, valoración? Sobre a comparecencia que ten a vontade propia pedida no Parlamento a semana que ven. Se pode adiantar algo do contido. Gracias. Sí, mire, o primeiro é que collo por sorpresa a oposición, que estuvo bastante desconectada dos lumes, é a miña impresión, durante estes días, e, bueno, como non esperaban que eu pedira a comparecencia, pois saliron falando de... Ora unha comisión de investigación, que se celebrara tamén dirían que estaba, como dixeron da anterior, que les mismos pediron se celebrou, que estaba adulterada, deturpada, era a palabra. Xa sabemos o que hai. Mire, a oposición non me sorprendeu durante esta vaga de lumes, aparte dunha presencia, na miña opinión, manifestamente mellorable. Eu sempre dixen que serían moi benvidos algunhas portavoces no centro de coordinación, pero non apareceu ninguén, nin a dar ánimos, nin a preguntar que tal as cousas. Digo de algúns partidos, outros sí. Nin propostas, nin ningunha crítica. Oiga, a maior crítica ao Goberno Central foi que había que decir Ourense, como efectivamente hai que decir, en vez de Ourense. Ningunha sola crítica a tardanza en mandar medios, máis exigencias, non, o de sempre. Críticas, petición de dimisión, culpables sempre de todo. Bueno, cando alguén está desconectado, sale con este tipo de cousas. Nin unha sola proposta, voto moito de menos. E bueno, eu vou ir a miña comparecencia, primeiro, a facer un relatorio de todo o que aconteceu, a
volver a agradecer a todos os que traballaron e se implicaron e a facer propostas de futuro, que creo que hai que facelas e que me gustaría que tiveran o consenso porque serán bastante lóxicas e partirán de criterios técnicos, pero é necesaria a vontade política de aprobalas, nos o teremos e agardo que a oposición, polo menos nesto, se dé a conta de que así hai que facelo. Se é así, bueno, pois tarde, pero estará, na miña opinión, no camiño correcto. Se todo é unha ocasión máis, como se intentaron outras veces, de desgaste político e nada máis, que podo entender o papel da oposición é legítimo, pero só iso, se unha sola proposta e dicindo as cousas que están dicindo, eso sabimos outras moitas veces, o cal será unha oposición que a de sempre aportará moi pouco e non serán parte da solución, sempre serán parte do problema. ¿Qué tal? Buenos días, presidente. Quería preguntarle por la prevención, que ha hablado de prevención y de esos 2,5 millones de euros masiva que quedaron sin adjudicar de fondos europeos en prevención por parte de la Xunta de Galicia, si me podía hablar de eso. Mire, primero, a Xunta de Galicia este año va a invertir 50 millones de euros en prevención. Esos 6,5 millones, por lo tanto, son una parte de los 50 que vamos a ejecutar antes de final de año. Y esos algo más de 6 millones, que es de una partida europea, es una partida ejecutable en 2 años. Por lo tanto, su no programable para ejecutarla entre este año y el que viene. La inejecución vendría de que finalicemos el 26 sin haber ejecutado nada. Por lo tanto, digo que estamos en fase de ejecución este año, junto con lo mucho que hemos ejecutado ya en prevención, y acabaremos en la segunda parte de esa partida y ejecutarlo en el 26. Esto es lo que hay. Y decir que no se ha hecho prevención o que la culpa de lo que ha sucedido ha sido por esa partida no es responder a la verdad. Buenas, presidente. Quería preguntar con respecto al daño ambiental. El otro día la consellera de Medio Ambiente estuvo en Invernadoiro, dijo que los daños habían sido mínimos, por si hay alguna estimación de las hectáreas quemadas. No, vamos ver, efectivamente, o máis importante, volvo a decir, era avaliar os danos, o que estamos facendo. Ora chega todo demais, os danos persoais, a xente que necesita axudas. Ora estamos co resto das avaliacións, xa se están facendo, e a primeira evidencia, pois iso que lles anunciaba a semana que ven, as primeiras actuacións de emerxencia. Por tanto, haberá que facer a avaliación tamén ambiental, definir con precisión, ademais das hectáreas, e volvo a insistir, no tema das hectáreas, recoñecendo, como non, que é unha superficie considerable, moi considerable, os servizos de extinción durante moitos días estiveron centrados en defender as vivendas, as persoas e as propiedades. E, polo tanto, eso obligaba a elegir o estar no monte ou estar onde tiñan que estar. E, polo tanto, eu, dende logo, creo que frente a calquer dano persoal, pensar no número de hectáreas queda nun segundo lugar, e isto explica parte da superficie. E despois toda a polémica, non polémica, pero as cuestións que se citaban en torno ás diferentes medicións, sistema Copérnicus, as cifras que estamos dando. Primeiro, xa veremos a cifra definitiva e xa veremos as concordancias e as discrepancias. É certo tamén, hai varias cousas que poden explicar, pero unha bastante entendible é que dentro dos perímetros dos incendios hai zonas que non arderon, afortunadamente, por diversas razóns, e no sistema Copérnicus quedan todas computadas, en principio. Este podía ser unha razón, e despois, pois diferentes criterios que intentaremos unificar, pero, insisto, sendo importante, o tema das hectáreas é moito máis saber que o que se fixo foi centrar os medios de extinción na defensa das persoas e das propiedades, e despois tamén un análise un pouco máis pormenorizada, sosegada, realista e obxectiva do tipo de chan que ardeu. Se era matogueiro, se eran pedras, se eran terreos cultivados, se eran árbores, que tipo de árbores, frondosas, non frondosas. Por darles un dato, eucalipto ardeu non chegou a un 0,5% dos árbores que arderon eran eucaliptos. O digo porque xa escoitamos unha serie de cousas estes días. Por tanto, imos tamén facer unha análise sosegada do que ardeu realmente nas hectáreas que se computan como ardidas. Moi ben, moitas gracias.